Benvidas e benvidos a Enclave de Lamas, a nosa radio escolar do CEIP Lamas de Abade. Hoxe con nós acompáñanos unha cadea de televisión chamada Plan Lía 2, que quere coñecer de preto a nosa biblioteca. Conectamos con nosa reporteira Zaira, que se encontra ás portas da biblioteca. Bos días, Diego. Estamos aquí na porta da entrada da biblioteca con María, unha colaboradora e usuaria da biblioteca. Bos días, María. Que nos imos a topar aquí? Bos días. Queremos amosarvos o que nos consideramos a nosa casa. Un lugar de encontro, de entretemento, de lectura, de investigación e que queremos converter nun centro creativo de aprendizaxe. Que interesante, María. Agora vou a darlle o paso a miña compañeira Carla, que se atopa dentro da biblioteca. Adiante, Carla. Grazas, Zaira. Atópome dentro desta fantástica biblioteca. E agora quero saber, Sara, outra colaboradora da biblioteca, como están distribuídos os espazos? Ola, Carla. Podemos diferenciar unha primeira zona de traballo e consulta, onde están a maioría dos fondos. Despois, temos outro espazo, que podemos considerar como unha zona máis creativa, con distintos recunchos, como de ciencias, música ou xogos. Moi ben. Ímonos acercar por aquí para coñecer máis de preto estes recunchos. Ola, podedes explicarme mellor que este espazo e que facedes? Ola, sí, este é o recuncho de ciencias que estreamos xusto antes do confinamento. Aquí podemos empregar os microscopios como estou a facer eu. Tamén observar e analizar distintos minerais e fósiles, como estou facendo eu, ou mesmo facer experimentos. Esperemos sacarlle moito proveito a este recuncho. Continuamos con o noso percorrido e imos a interromper a esta usuaria a ver que nos di. Ola, perdoa que te moleste, entendo que este recuncho está relacionado coa música? Ola, sí, aquí podemos vir a escoitar música e pasar un momento relaxado. Podemos traer a nosa música ou escoller dos fondos da Biblio. Fantástico! Ímonos a ir achegando ao recuncho de xogos. Ola, que ben o pasas coas pezas Lego? Pois sí, ola, aquí pasamos bons momentos e temos este muro vertical que nos complica as construccións, aínda que tamén temos unha mesa para construir en horizontal. Tamén está moi ben os xogos de lóxica. Graciñas! Pero que vexo por aquí, uns robots! Ola, son Astarnao. Desde o curso pasado entramos no programa Biblioteca Creativa e aquí comezamos a coñecelos. Que maravilla! Aínda que estou vendo por aquí a unha nena moi concentrada. É que co cubo de Rubik teño que estar moi concentrada, a ver se son capaz de rematalo no menor tempo posible. Pois déixote a ver se o consegues. E por aquí estou vendo a outro neno moi concentrado nesta tablet xigante. Ola, estou xogando unha partida de xedrez nesta mesa multitáctil, a ver se son capaz de gañarlle a máquina. Pois volto a deixar a ver se és capaz. Volvo con Sara para que me explique algunha cousa máis sobre estes recunchos. Pois aquí temos a zona de ordenadores, que temos máis restringida por mor do COVID. Ola, Tomás, que estás a facer no ordenador? Estou aquí no blog de Abadiño, onde podo facer traballos e ás veces xogo. Tamén estamos empezando a coñecer a impresora 3D, co que podemos facer as nosas creacións. Grazas, Carla, moi interesante todo. Agora imos conectar con Daniela Arca, que se encontra aos exteriores da biblioteca. Boa, Iago, estou aquí ca outra Daniela que vai nos explicar outro tipo de actividades que organizan desde o equipo da biblioteca. Ola, pois sí, ademais do espazo físico da biblioteca, tamén empregamos este magnífico bosque para facer actividades cando o tempo non o permite, como por exemplo os padriños e madriñas lectores ou ben a hora de ler. Estamos desexando poder volver a facer estas actividades que tanto nos gustan. Grazas, Daniela. Agora imos aproveitar que temos na biblioteca a unha gran escritora, ademais de nai dun alumno do colexio, para facerlle unhas preguntas. Pois eu creo que as bibliotecas, igual que a escola, son lugares moi transformadores. Quero dicir que son lugares que provocan cambios nas persoas que os frecuentan e que os visitan, non? E que teñen o poder de abrir, digamos, xanelas a lugares que noutro contexto pois non temos acceso, non? Volvemos ao estudo, porque temos aquí ao coordinador da biblioteca, Fran, para afrontar máis no tema. Como foi a transformación da biblioteca nestes últimos anos? A nosa sempre foi unha biblioteca moi activa, con moita presencia de usuarios e moito préstamo. A raíz das reformas tivemos constancia pola testemunha de algúns usuarios que facía varios anos que non entraban na biblioteca. O poder ofertar xogos,
por exemplo, supuso o achegamento definitivo dos poucos alumnos que non visitaban a biblioteca. Agora toca sobrepoñerse e pensar máis no que sí podemos facer e non lamentarnos tanto no que non podemos facer, non? Para min, este espazo, xusto co resto do equipo, supuso un reto importante cando nos propuxeron entrar a formar parte do Plan LIA 2. En canto ao proxecto educativo, pois desde sempre, co apoio incondicional de todos os equipos directivos que houve no colexio, vimos a biblioteca como un dos motores fundamentais de toda a comunidade.